Alameda de Noia acolle dende este mediodía a exposición 50 anos da Casa de Rosalía. Trátase dunha mostra itinerante impulsada pola Fundación Rosalía de Castro e a Deputación da Coruña, que recrea a Casa da Matanza a través dun innovador deseño de Pepe Barro. Divulgar o contido dunha exposición que, como ben dicía, ten un magnífico diseño que fai un relato que nos achega a historia de Rosalía. Eu tiven o prazer de acompañar a Anxo polos diferentes concellos polos que xa pasou esta exposición, e teño que dicir que non fomos nin a un só lugar no que Anxo non atopara unha anécdota, un vínculo de Rosalía con cada lugar, o cal, efectivamente, dá forza a esa idea que Rosalía é de todos e todas, e un pouco tamén ese o espírito que tivo a Deputación da Coruña a hora de facilitar que esta exposición itinerara e viaxara por distintos concellos para divulgar esa historia ao fío, como ben decía, deses 50 anos da Casa de Rosalía. A través deste percorrido pódense coñecer algúns dos fitos que marcaron a vida e a obra da escritora padronesa vinculados a esta casa. Que celebramos con esta exposición? Os 50 anos da apertura da Casa de Rosalía. Unha casa, mozos e mozas, profesores e profesoras, que tamén é vosa para cando queirades ir ali. Esa casa tamén é vosa. E esa casa é de todos, porque foi un proxecto realizado en tempos moi adversos e complicados, no tempos do franquismo. Foi un logro, foi unha victoria, foi unha conquista realizada entre todos. Tras a inauguración, os escolares do Colexio Jaime Balmes tiveron ocasión de realizar unha visita guiada pola mostra da man do presidente da Fundación, Anxo Angueira.